Boa tarde. Antes de nada, confirmar se estades vendo o PowerPoint. Perfecto. Pois nada, eu queixera antes de nada humilde agradecer o convite que me estenden a SPG e máis a CIGA e estas palabras de Patricia Varela, de quen tiven a fortuna de ser compañeiro, pois nese ano que acaba de facer referencia. Eu só quixera decir que vou dicir unha serie de cousas, algunhas delas poden desagradar ou incomodar a determinadas persoas, mas enténdase que o farei desde unha perspectiva netamente constructiva e desde a máxima humildade de quen se sinte un recén aterrado no ensino secundario. Eu estive en 10 anos, como tantas outras persoas, algunhas delas aí presentes no chat, polo que vexo nos nomes, esperando 10 anos a que se convocaran unha oposición, e eu accedín a este nivel despois de ter pasado pola docencia universitaria, unha vez xa entrado como funcionario. Quero decir que non pretendo dar dogmas ni moito menos, pois levo apenas 3 anos, senón tal vez ferramentas que a mí me puderon ser útiles e que están baseadas, se cadra, pois na miña experiencia, non tanto como docente no secundario, senón como militante en causas de defensa da lingua desde os 16 anos e que intentei levar como modelos a través desta organización de colectivos juvenis, como digo, o ensino medio. Entón, por esta referencia que facía agora Patricia na presentación, os equipos de dinamización lingüística, pois efectivamente no ano pasado, neste ano atípico por mor da pandemia, pois tocoume esta responsabilidade. Se cadra, todos podemos partir dunha noción do que son os equipos, enténdase que esta pois, palestra non está destinada a falar non só dos equipos, senón a ferramentas que como profesorado nos poidan servir para contribuir ao papel de normalización da lingua, e mesmo, dicía, adoito frecuente chamarlle aos equipos de denominación os equipos de normalización, non? Entón, penso que o obxectivo está aparentemente claro. Non sei se alguén me pode confirmar, Patricia, ti mesmo con un xesto, se se ve, se consigues ler o que... Vale. Pois decía eu, non sei se está nítidamente claro cales son os obxectivos das equipas de denominación lingüística, non? Por que digo isto? Por unha serie de inercias nas que eu tamén caín, mesmo que se tenten evitar, pois aparecen, non, dentro do que se espera dunha equipa de dinamización. O obxectivo, imagino eu, debería ser simple. Temos un problema xeracional, unha ruptura que analizaremos a seguir a respecto da mocidade que non se conecta, non está vencellada coa lingua galega polas diversas razóns que foren, polos estereotipos que podes saber, cuestións familiares, afectivas, o que sexa, e nesta intención de nós conseguirmos iso, vai por diante, dentro desa mínima experiencia que decía, fun profesor en 3 institutos, no centro da cidade, no Concello de Oleiros e na Costa da Morte. Realidades moi diferentes que, no fondo, o que amosaban era unha repetición de prexuizos a respecto da lingua e un abandono, en moitos casos, cara pois, outra lingua. Ben, dentro diso que deixaba por aí, que eu non vou ler, dice, non, que se persigue pois, normalizar a lingua galega e se poden dar unha serie de estrategias. Destacas entre elas a posibilidade pois, de leválo a outros centros de ensino, etc. Entón, a pregunta aquí, en base a un percorrido, pois desde o ano 83, que anunciaba a anterior ponente da Lei de Normalización Lingüística, como avaliamos isto? En termos de éxito ou en termos de fracaso? Porque, en todo caso, tintas medias non deberían... auga parada non move muiño, non? Entón, neste caso, pois dubido moito que ninguén de nos poida levar o traballo que se fixo desde as EDLG ao nivel de éxito. Claro, é moi duro falarmos de fracaso cando non somos os agentes activos. E aquí quixera poñer pois unha coma no que estou a dicer que é que o problema de todo isto é efectivamente que toda a responsabilidade recae no profesorado, non? É dicir, e ademais, desde unhas liñas mínimas de actuación que son a posibilidade de ter 2 horas no horario para dedicar a isto. O que sí, facendo esta censura ou esta denuncia previamente, pois, da desatención por parte das administracións que hai de cara aos EDLGs, os equipos de dinamización, o certo é que os esforzos que nos metemos nesas 2 horas
moitas veces están pervertidos, como decía ao principio, por unha serie de inercias, por unha serie de camiños que están trillados. Entón, teño unhas palabras que non son miñas, que recollo de Freixeiro Mato, precisamente dos encontros sobre lingua e usos, onde basicamente reflicte sobre que acontece neste contacto entre linguas, non? Lingua minorizada e lingua minoritaria, etc., onde vemos que o galego non xoga coas mesmas cartas, non, que o español, é dicir, aparece como unha lingua menos problematizada en canto a diferentes termos. Víamos, por exemplo, cando consultamos o mapa sociolingüístico da Galiza, que efectivamente entre a mocidade cambiaron moitísimos preconceitos a respecto da lingua, pero os usos decrecen. Bueno, porque ainda sigue habendo unha tensión a respecto da lingua, unha tensión que nos debemos achar a ferramenta para tentar superala. Ben, neste sentido, e un pouco relacionado con isto, no meu caso, e dirixíndome agora aos que sexan profesores de lingua ou vinculen a súa materia a través da lingua, o certo é que nós non xogamos coas mesmas cartas que xoga un profesor de lingua española. E, ademais, o sistema, e explicarei no seguir, é consciente desas limitacións. Eu, como profesor de lingua, entro nas aulas dicindo que sou profesor dunha materia artística. É dicir, doulle máis importancia xa, por exemplo, ao carácter identitario que poida ter a literatura. E, ademais, un plano de salvación no que apoiarei as miñas aulas será o tratamento integrado de linguas, é dicir, os contidos gramaticais que se poden compartir con o español non necesariamente reforzalos. Por que a razón de todo isto? Porque a nosa lingua precisa, ou a nosa materia precisa, de outras ferramentas de seducción que non son estritamente de contidos curriculares, gramaticais, etc. Ben, supoño que a alguén lle poderá sorprender esta imaxe das partes do carro e, efectivamente, entendo que son visións da lingua moi superadas, non? Que aparecían, por exemplo, nos manuais dos anos 80, coincidindo cos primeiros anos da normalización. Isto, as partes da gaita, etc., que son, por suposto, parte tamén da nosa identidade, mas que levaban ao modelo de lingua galega para un estado moi concreto, non? Pois, a visión que podía haber da lingua tamén ligada ao rural e que tamén viña condicionada pois, pola visión histórica que determinados autores literarios deron a partir dos anos 50, etc. Bueno, podría estar relacionado con iso. Porén, ningún de nós, hoxe, quero pensar, ou imagino, entende isto como ferramentas útiles para a docencia da lingua. Relaciono isto con unha cuestión que foi a primeira vez que tive unha oportunidade de presentarme xunto con un filólogo que quixera citar, Diego Bernal, a unhas oposicións en Madrid para dar clase na Escola de Idiomas. Nos tiñamos 22 anos, estábamos recién licenciados, e nesas oposicións, Diego Bernal quedou primeiro e comezou a traballar na Escola de Idiomas de Madrid. O certo, na Escola de Idiomas, Jesús Maestro de Madrid, que está, se non me engano, perto de Moncloa. A cuestión é que nesas aulas de galego, por exemplo, o que se utilizaban eran ferramentas como esta, distinción entre leira e leiro, cal é o macho de tal animal e cal é a femia, etc. Claro, eran realidades que eses falantes de español en Madrid non coñecían en castelán tampouco. Entón, había unha visión histórica, continuista, estamos falando do ano 2008, que continuaba desde os 80, que non tiña sido transformada. No caso galego, que quero pensar que si se transformou, vamos a partir, desde a miña perspectiva, dunha serie de consideracións previas e vou, decía, caer no que se cadra pode ser un pouquiño máis incómodo. Ben, aos meus ollos estamos de 40 anos de fracaso do proceso normalizador. Os datos son os que son. A mocidade abandona o galego ou, aínda que teña unha mellor consideración sobre el, mantén unha serie de estereotipos. O galego falante, en contacto con hispanofalantes nun instituto, costuma cambiar de norma. Ademais, perviven vellos prejuízos lingüísticos. Non só os que xa coñecíamos nos anos 80, senón outros, mas, en todo caso, que existen. E estes prejuízos deben ser identificados antes de nada. Ademais, e seguindo os datos do 2019, decía que a transmisión interxeracional está comprometida debido a que os menores de 15 anos teñen un contacto coa lingua galega derivado do instituto moito máis do que das familias. Por lo tanto, aquí xa temos unha ruptura xeracional que vai romper cunha visión que temos da lingua a respecto de apego.
E iso que destaco aí da naturalidade do español frente ao artificio do galego, explico coas seguintes imaxes que imos ver. É dicir, o español é unha lingua que serve para todo e o galego ainda está, consciente ou inconscientemente, en base a diferentes referentes que veremos, ligado a determinados estamentos restritos. Pero, para que se entenda, vou pasar unha serie de exemplos. Por exemplo, estas iniciativas, e pido, por favor, se estou collendo a de alguén que coñezades, que ninguén se sinta ofendido, algunhas delas celebráronse nos institutos polos que eu pasei, costuman recaer nos equipos de denominación lingüística. Por exemplo, a celebración do magosto, a festa ou concurso de filloas dun instituto, etc. Nada en contra destes procesos culturais, identitarios, etc. O que non sei é onde contribúen, de que maneira se normaliza a lingua facendo un concurso de filloas, por exemplo. Eu non consigo ver a relación. Ou, por exemplo, non? E supoño que todos vos coñeceredes este tipo de iniciativas, as palabras máis bonitas do galego, como vedes aí nese mural, troula, rolo, orballo, etc. Repito, outra vez aquí o que se transmite é, consciente ou inconscientemente, eu non estou xulgando, unha visión a respecto da lingua que parte de termos afectivos, pero termos afectivos que, como estamos vendo, a mocidade non ten por que compartir. E non ten por que compartir porque a lingua é algo que se aprende no instituto, a lingua galega. Por lo que acabamos de ver, do dato que acabo de dar, do IGE de 2019 sobre os menores de 15 anos. Por exemplo, vou intentar ampliar aquí, son imaxes que tiras de internet, o refrán do mes, por exemplo, os aires de abril, fan meter o porco no cubil. Non sei en que realidades da Galiza. Nas que estiven eu, tanto na Costa da Morte como en Oleiros, como no centro da Coruña, estas cousas son visto, pois, como no caso anterior, como peciñas de museo, como algo non orgánico, algo que non está no seu día a día, non utilizan ese tipo de refráns tampouco en español, e tamén os hai, mas en galego sí, non? É un patrimonio moi importante, sen dúbida non estou dicindo con ningún tipo de ton, mas, desde logo, que deben coñecer os adolescentes. Aí se cadro e discordo máis. Sobre os equipos de denominación lingüística costuman recaer tamén a función de recuperar os xogos populares ou esa suposta lista de 100 palabras que usamos os galegos para designar a chorba. Eu son filólogo desde hai xa algún ano e eu non utilizo, pero vamos, nin 6. Non sei cal é o sentido, non? Por exemplo, entón, de intentar recaermos constantemente nestas cuestións que aluden, quero pensar, a unha suposta identidade, mas, en todo caso, que non normalizan a lingua, que non a naturalizan, convírtena, como decía, nunha peza restrita de museo. Entón, estes termos, que decía eu que están máis ligados, máis conectados coa identidade, coa visión que nós podemos ter a respecto de nós mesmos como galegos ou como persoas que viven na Galiza ou como falantes dunha lingua, non son arbitrarios. Por exemplo, nos últimos días, tal vez alguén teña acompañado, está sendo moi viral un anuncio de televisión dunha marca de cervexas no que fan cunhas tecnoloxías, pois a cara de Lola Flores, non? Unha folclórica española, con un novo discurso a respecto da identidade. Ela, creo que lle chama el acento ou algo así. En todo caso, non deixa de sair á palestra, non? A importancia que ten a identidade para todos e cada un de nós, claro. Mas a identidade debe ser asumida. Os porcos en abril van ao cubil, os meus alumnos de entre 12 e 18 anos non se conectan con no mes de abril os porcos van ao cubil, por poñer un exemplo. Esta selección de imaxes son estas, poderían ter sido outras que utilizo nas aulas. Destaquei, pois, por exemplo, esta de Fala de Galego, non? Unha das primeiras campañas do ano 85, ese disco da Roda, unha banda que tanto ten feito polo galego, a propia plataforma Cremos Galego, ou para que non fosen imaxes moi condicionadas, ou unha aquí de dinamización dos equipos, perdón, das xornadas dos equipos de dinamización lingüística. Todas elas teñen unha característica en común e é que ligan o galego aos termos do afectivo, aos termos da, pois, por exemplo, esa ligazón materno-filial ou, por exemplo, ese vello esquema, non? De remo e arado, proa e rella sempre. Que, imagino que entenderedes, non teñen por que conectar, tal vez con moita xente sí, e mesmo con moitos adolescentes sí, mas teño para min que non con a maioría, non? Hai unha visión, que é o único que pretendo decir, moi identitaria a respecto da lingua galega, en termos, perdón, de afectividade.
Tamén como exemplo, simplemente como exemplo, mostro aquí dúas portadas de dous libros de dúas editoras diferentes de español e dúas portadas de dous libros diferentes, tiradas de internet, etc., de galego. No primeiro dos casos, pois a respeito do español, pois hai unha visión internacional, non, de a utilidade que pode ter a lingua no mundo, ou mesmo unha estética urbana, que é a do graffiti. No caso do galego aparecen aquí unha imaxe do Antroido, para a lingua galega e literatura. Estas son cuestións identitarias, mas non sei até que punto gardan unha relación estrita e directa coa lingua. Ou, por exemplo, non? Outra vez esa conexión cos xogos populares, eu ben entendo a metáfora da comunicación, etc. Mas, vou reducir un pouquiño, mas, decía eu, en todo caso, repito, só pretenden ser mostras, haberá moitas outras e haberá moitos libros en español que caian noutros tópicos e en galego que non caian, non se me entenda mal, mas no fondo, estas cousas non son casuais, non? Isto puido consultar aínda onte porque se publicou onte e gustaríame que, mentras eu falo, para non ter que ler iso, que quen teña interese pois nesta palestra, bote unha vista de ollos. Aí é un traballo da Universidade de Vigo, entre as que está a profesora Estefanía Mosquera, que foi profesora na Universidade da Coruña e agora, se non me engano, profesora no Instituto de Ensino Secundario de Pastoriza, en Arteixo. Coinciden, non? Nesta visión, repito, este libro publicouse onte, nesta visión de que hai un enfoque erróneo no que o galego no ensino medio se está levando cara a vínculos exclusivamente afectivos, que son necesarios, mas non deben ser os únicos. Mais, tendo en conta que eses vínculos afectivos non teñen por que estar ligado con unha lingua que, tristemente para nós, xa non é o idioma que vehiculan, pois xa, nin as aulas, nin a vida, da maioría dos galegos. Entón, esas estrategias, esos vellos modelos, teñen que ser transformados. Ben, tomei a liberdade de incluir dous exemplos. Este é un traballo de Manolo González que eu adapto e utilizo nas miñas aulas e que vou intentar decir moi rapidamente. Non dou ninguna aula, sexa en primeiro de ESO, sexa en segundo de bacharelato, na que comece, na que non utilice este xogo. Está relacionado con un estudo que ten que ver coa técnica de máscara, se quere para coñecer as percepcións da xente que fala galego. Ben, eu contolles unha milonga, unha atrapallada, unha mentira aos meus alumnos, que despois desfarei, dicíndolles que por unha cuestión de lei de protección de datos non podo mostrar as caras destas persoas que son reais, pero que despois ao acabar a clase, se é necesario, mostro-as e tal, que isto é un material co que eu traballo públicamente, repito, é só para conseguir un resultado. Ben, eu que lles digo é que entre esas persoas hai unha persoa, unha muller, que é, e vou inventando profesións, pois é abogada, e entón eles van posicionándose a respecto do número da muller que pode ser abogada. Perdón por iso, repito, vou non contar moi rápido, isto dedicolle 50 minutos, só esta imaxe. Unha vez teñen determinado quen pode ser abogada e eu digolle que claro, que eso xoga con a nosa conexión das imaxes mentais para anticiparnos información, etc. Pregúntolle se conseguirían adiviñar, eu despois confirmarei se é ou non é, se vive no rural ou vive na cidade. E voulle facendo unha serie de preguntas de que anos credes que ten, cousas que vayan levándome até unha final que é e que idioma credes que fala. Ben, ese oficio de abogada vou intercalando con limpadora nunha conserveira, con peón forestal ou con profesor ou músico, o que sexa. O certo é que, na miña experiencia, non só nestes 3 anos, senón no ensino de adultos, aquí aparecen, no caso galego, unha serie de estereotipos, ligando rural á lingua galega, ligando menor formación académica á lingua galega. Ben, eu aquí o que fago é asumir que como sociedade mantemos unha serie de estereotipos, moitas veces ligalo ao factor emocional e decir que, pois, tal vez, os nosos avós ainda poidan arrastrar outros estereotipos non lingüísticos que non superamos, etc., e que eles serán a última xeración que supere. En todo caso, o meu primeiro obxectivo como profesor está conseguido. Identificamos que temos prexuizos lingüísticos. O segundo xogo que fago, que costumo facer antes de resolver os datos do anterior, repito, cada un son 50 minutos de sesión de aula, estou intentando resumilos e só por se alguén lle sirven de utilidade,
Fago un xogo no que eu vi unha película na semana pasada e, claro, as películas ao Estado español costuman chegar en lingua española xa dobladas, non subtituladas, entón, que había uns alemáns falando nunha cociña e eu pregúntolles como falan os alemáns cando teñen que falar español, por exemplo. Entón, hai unha serie de imitacións na aula na que eu pregunto como soa. Pois o alemán costuma ser, non? Soa bélico, soa duro, etc. Mantendo o xogo, pregunto se fosen italianas como sería, pois o que les diga, non? Pois soa sexy, soa non sei que, etc. Bueno, facendo con varias linguas até chegar ao español, onde din el español suena normal, ou suena pijo, ou o que sexa. E finalmente, e dunha forma moi rápida, e por exemplo, se falase galego, e entón aí volven a aparecer os estereotipos. Soa bruto, soa duro, etc. Isto conecto con un termo que se usa máis en psicoloxía que en filoloxía, en que países como México é unha titulación que é o do imagotipo, non? É dicir, esa imaxe mental que nos proxectamos a respecto dunha realidade. Heteroimagotipo, cando desde fora, autoimagotipo. E eu aí presento unha serie de resultados onde o galego, desde fora, é percibido como unha lingua doce, poética, musical, todos os estereotipos que tamén pode haber, mentras na Galiza, como unha lingua de pobres, unha lingua de rural, unha lingua, etc., con todo o estereotipo que asociamos a ser de rural. Non se entenda que eu estou dicindo que sexa negativo que sexa de rural, que eu son un rapaz de rural. Novamente, con estes resultados, eu na aula xa teño unha seducción, se se quere, a respecto dos rapaces que entenden e rapazas que entenden comigo que estamos a manter uns prexuizos injustificados. Ben, a partir de aquí, e isto poño simplemente para relacionar a visión que hai a respecto da identidade galega na prensa, por exemplo, facemos unha serie de traballos que teñen que ver, todo isto, perdoade, é só para contextualizar como nacen os colectivos. Unha serie de traballos que costumo facer todos os anos, pois, por exemplo, como os que estades vendo, non? Analizar prensa, aquí son, pois, algúns documentos vellos que eu tiña no meu ordenador, porque cada ano na aula facemos uns novos. Non sei se lembrades esta historia, unha muller que tiña uns problemas en Cancún e pido vos que reparedes, por exemplo, ela dicía que lle puxeran droga na mochila ou algo así, durante a súa lúa de mel, que foi tratada, non? Pois con moito cariño, etc. E un problema grave, foi percibida desde os ollos da prensa española como la turista española. Pero esta muller, nun momento dado, decidiu facer unha portada en Interview. Entón, baixo os preceptos morais de quen escriba, de repente deixou de ser española, pois polas razóns que foren, e unha vez fixo a portada de Interview, pasou a ser la gallega, detenida en Cancún. Isto contribúe, consciente ou inconscientemente, a crear identidade. É o mesmo caso del piragüista de Bizcal, el olímpico español máis laureado da historia, español, ou Marco Serrano, que gaña pois, este prestixioso, non? O Tour de Francia, unha etapa, perdón, do Tour de Francia, de ciclismo, e tamén é español. Porén, cando David Cal abandona, Marco aquí, non sei se vedes, pasa a ser palista gallego, ou cando Marco Serrano é acusado de dopaxe, novamente deixa de ser español e pasa a ser gallego. Esas cuestións, como digo, non son arbitrarias e contribúen a crear unha imaxe identitaria que pois a adolescencia consume consciente ou inconscientemente. Hai inúmeros exemplos, como cando é tratado en positiva a información, non? Que os españois entre as maiores fortunas ou cando adiantan varios ao magnate galego, non? O tratamento en positivo versus en negativo. Insisto, hai inúmeros exemplos. Aquí pretendo poñer algún máis e xa abandono esta cuestión. Dos encapuchados de habla gallega atacan a punta de pistola na estación de servicio na Ponte do Porto, ou Rosa Díez, Zapatero é gallego, en sentido peyorativo, ou cando o ministro Pepe Blanco, que era como era coñecido, foi acusado de corrupción, pasou a ser Pepiño, non? Na prensa española. Incluso nesa revista pois, destinado aparentemente a un público femenino, a primeira dama máis desconocida, non? A compañeira de Rajoy, Elvira Fernández, que é directa, pasional e nada gallega. Estas cuestións que no seu momento terán levantado máis ou menos ampolas, o certo é que, insisto, contribúen a crear unha imaxe a respecto de identidade que representa sermos galegos. Unha imaxe social que nós teremos de transformar. En todo caso, teremos de conseguir que se transforme connosco. Por outra banda, a xuventude consume audiovisual. A imaxe que aparece no audiovisual, aquí poden aparecer unha serie de exemplos que se cadra vinculamos á galega, máis non só, este da serie La que se avecina,
cando un dos personaxes se vai vivir a Galiza, bueno, pois convirta a súa vestimenta, pasan a ter ovellas, crear queixos, etc. Ou un Spiderman que en palabras do personaxe era un Spiderman subnormal e que na serie Sé lo que hiciste, representada por Robert Bodegas, era el Spiderman gallego. O mismo a xerontofobia, a visión que hai respecto do rural, ou estas, creo que se chaman Paramo Pictures, ¿no? Que fan cancións de moda versionadas ao galego, por suposto, sempre desde unha limitación, unha visión moi restrita a respecto do que representa a identidade galega, non? Todo bañado sempre cunha fonda xerontofobia. E son exemplos, como digo, estes que poden parecer moi concretos, mas hai inúmeros e moito máis antigos, como Beatriz Carvajal, pois esta actriz catalana facendo de galega en 1, 2, 3, até exemplos moitos máis recentes, pasando por Los Serrano, cando incluíran a unha muller que traballaba nunha conserveira que se chamaba Loli, que cheiraba mal e que precisamente tuveron as críticas da CIGA e conseguiran eliminar o personaxe. En todo caso, son visións identitarias que contribúen a que determinadas persoas, consciente ou inconscientemente, manteño, asuman unha idea sobre o que é a cultura galega. Os que dedes aulas a mocidade español falante, teredes, imagino, como a min, comprobado con certa frecuencia, que cada que imitar un galego pasan a falar con este tipo de fonéticas que non coñezo eu na vida real, mas que si están moi inspiradas nos produtos audiovisuais que consumen a respecto pois, do que pode ser a lingua galega. Ben, centrado na miña experiencia, pois, efectivamente, ao aterrar nun instituto de ensino secundario, arrastro as mismas torpezas como as que estou dicindo. Entón, pídesenos a organización do Magosto, que aquí se transformou, pois, en base a capacidade do alumnado do diseño gráfico, é dicir, dotarlo de certas responsabilidades, pois a facer súas, non? Pois, os deseños. E pedíronsenos unha serie de traballos, insisto, isto estou dicindo como algo que a min achegoume pouco, non? Como profesor de lingua e literatura galega. Unha serie de traballos, pois, tanto a presencia na literatura galega, etc. Estes traballos, eu penso que calquera profesor do centro de lingua poderíamos telo levado a cabo, non? Enténdase ben, e se cadra investir esos esforzos dos equipos de iluminación noutro caso. Entón, nese sentido, ainda incluo unha última proposta, que se veu paralizada por mor da COVID, non? Adaptamos, por exemplo, iso dos 21 días en galego, as casuísticas do centro, entón pasara a ser un proxecto amplio aquí, que tamén tiña unha entrega de crachás en base a se a xente falaba un día galego, 3 días, había un compromiso, etc. Estaba funcionando ben, non se entenda mal todo isto, mas neste proceso, moi seguido polo alumnado de primeiro e segundo da ESO, chegou a COVID e paralizou todo. En todo caso, centrada na experiencia da que, imagino, se esperaba que falase, nace Galízate, ou GZT, que é, basicamente, un equipo de denominación lingüística sen profesores. A cuestión foi a seguinte, unha vez seducido o alumnado con, bueno, pues con esas cousas que decía, con esas estrategias de captación, etcétera, respecto destas cuestións identitarias, de que o galego pode ser o que les queiran, coméntolles que este ano son pues, designado responsable deste equipo de denominación lingüística que non pretendo incluir ningún profesor, que cantos alumnos queren participar e que o orzamento que haxa para iso vai ser empregado por eles, debatido asemblearmente, etc., para promover a lingua galega. Empezaron, penso que foron 14 rapaces e aquelo acabou crecendo até os 30. Había unha cuestión que se falaba moito, non? E vou utilizar léxico popular. Que si mola, dependería deles, mas se era outro fracaso, como eles intuían que era histórico, o fracaso sería tamén deles. Por lo tanto, foi colocar a responsabilidade no alumnado a hora de levar os equipos de dinamización. E neste sentido, por exemplo, debo agradecer aos compañeiros do centro, como decía antes, como Patricia Varela, que se sumaron a 1000 iniciativas sin ter que participar destes debates nos que o alumnado pois, propoñía unha serie de accións. Non? Entón, por lo tanto, non é necesario que construamos verticalmente entre profesores que non coñecemos as claves da mocidade, senón que es decida a mocidade e nos sumármonos a elas. Isto foi das primeiras cosas que me encontrei. A nós o que nos interesa é a música, os concertos, os festivais, pero non as gaitas. Hai trap en galego. E eu aquí digo unha cousa. É lexítimo que lles interese algo ou non lles interese. Ten que ver con
inúmeras circunstancias. E eu non podo aspirar, se a mí me gustan as gaitas, a que lle gusten a eles. Non debería pasar por aí a cuestión da lingua galega. Non debería pasar por aí. Bueno, xa temos a primeira liña de traballo. Hai trap en galego? Entón, nacen esta serie de preguntas. Temos trap, reggaetón, oi, death metal, heavy, bachata, cumbia, etc. Este traballo, que foi a nova antoloxía da música galega contemporánea, debo dicir que se fixo co alumnado en 24 horas e se presentou aos medios con 200 cancións, hoxe está en 300, e non recordo cantas horas eran de música naquele momento, 12, 13 horas de música. Había unha premisa, había unhas estrategias definidas. Era, por exemplo, bandas que estivesen en activo, bandas que estivesen tocando, que pudesen ser contratadas. Repito, en 24 horas tiñan 200. Isto non serviunos para moitas cousas. A primeira, espallalo por outros centros, colaborar, como se vía antes, con outras equipas de normalización lingüística e desenvolver outra serie de proxectos. Por exemplo, contactar coa prensa. Por exemplo, intentar viralizalo. Por exemplo, externalizalo, sacalo do noso centro. Dentro desta iniciativa da música galega, vou ir pasando, chegamos a outra conclusión, desde que podemos traballarnos e delegar, e é o feito de que nun contexto tan adverso como o galego, é dicir, donde as políticas a respecto da promoción da nosa propia cultura son bastante exiguas, nun contexto onde as bandas galegas, nunha porcentaxe nada despreciable, son basicamente militantes, encontramos xa en 24 horas, insisto, 200. Hoxe xa digo, son 17 horas de música que funcionan a modo de antoloxía. Non hai bandas que se repitan. É dicir, hai unha mostra dunha canción de cada banda. Ben, isto, que a quen lle interese poderá localizalo pois no Spotify, por exemplo, e que incluso foi externalizado, é dicir, incluso foi aproveitado por outra xente pois, para facer playlists en YouTube ou, por exemplo, e digo, para que se entenda como medraron as redes, hai unha páxina en Instagram que moitos coñeceredes que se chama Orgullo Galego que tamén fixeron a súa playlist. Todo isto contribúe a normalizar, non? A naturalizar algo que ademais era do interese do alumnado. Por exemplo, decía antes Patricia, contribuiu a axudar nunhas xornadas, incluso fixeron os vídeos, no que se fixo unha especie de concurso no propio instituto, onde os alumnos tiñan que identificar os xéneros en base á música galega, e que iso xa se coordinou pois, desde o profesorado que dábamos galego nese centro, e que, xa digo, foi unha iniciativa do alumnado que en calquera circunstancia podría ter levado semanas de traballo e se fixo en 24 horas. A repercusión que lle dan os medios tampouco é sen querer, é outro traballo que recae sobre os membros, alumnos, que constitúen os equipos de dinamización lingüística. Entón, son eles os que enviaron as notas de prensa, os que se puxeron en contacto e os que recibiron, digamos, o premio de viralizarse, de alguna maneira. E dentro das limitacións que pode ter isto. Seguindo un pouco a teoría dos polisistemas, non? Do acceso a centro como modelo, etc., sairmos nós do noso centro e tamén sairmos da periferia cultural, é dicir, e sacarmos as iniciativas, como esta que acabo de poñer, e que é un acaso, foi eso, puido ter sido outra cousa, é sacarnos cara á sociedade, é darlle visibilidade. Entón, nese sentido, por exemplo, destaco aquí varias cousas, non? En base a canto eles se comprometen con iso, establecen conexión, pois, co director de Radio Oleiros, non lembro agora o nome, co director de Radio Oleiros e decídese que van ter un espazo semanal de 1 hora onde van a recomendar os seus temas. Por outra parte, crean un concurso en Instagram, unha votación, todo isto, enténdase, desde a lógica da militancia, sin ningún tipo de positivo, ni simplemente algo que os estimulaba, que era o contacto coa música. E deciden facer un curso en Instagram. Ademais, todo isto acompañado de algo que as irmandades da fala tiñan claro, é dicir, a soberanía estética, non? Non é dar a miña visión estética a todo isto, sino dar a que teñen eles, levala pois cara ao seu terreo. Ao mesmo tempo, tamén vos digo, o COVID paralizou, non se levou adianto de Radio Oleiros e unha serie de iniciativas que se estaban desenvolvendo en contacto, en parcería, co propio Concello, coa área de normalización lingüística do Concello para a organización dun festival intercentros do Concello de Oleiros, pois quedou paralizado. Mas
toda esta forza de traballo, organizar un festival, exixe desde contactar coas autoridades policiais, a poñer baños, a conseguir orzamentos, bandas, cachés, etc. Era algo que estaba moi avanzado e que, tristemente, pois, se viu paralizado pois, polo que estou comentando. Ben, por exemplo, entre as cuestións que temos aquí, isto que decía de sacar do centro, tedes aí unha alumna arriba á esquerda de 12 anos que deciden ou chegan á conclusión dentro deste equipo de dinamización de que eles veñen moi castelanizados da escola. Entón, piden permiso á escola infantil, de educación primaria de Oleiros para ver se poden informar aos seus compañeros de quinto e sexto de primaria cas novas cousas que eles están aprendendo. Vedes aí, por exemplo, que está pois ese xogo que facía antes, ou que intentei explicar, do cine. Ou, por exemplo, unha persoa aquí presente, o profesor Antonio Mira, convida a estes alumnos a dar unha conferencia aos alumnos de bacharelato, unha conferencia que se celebrou telemáticamente, como vedes aí á dereita, onde se comunica, non, cos seus alumnos, establecendo ferramentas cara á normalización. No caso de abaixo á esquerda, por exemplo, arrastrando as miñas teimas, as miñas visións que eu poida ter sobre determinados programas culturais, pode haber pouco interese para min en visitar un plató como o lugar, mas asemblearmente os rapaces deciden que eles sí queren ter iso e, ademais, aproveitar esa ferramenta para dar a coñecer a playlist que fixeron. E aí están, non? Por exemplo, en televisión. En todo caso, están saindo do centro as iniciativas. Aquí mostra unha serie de exemplos, que son os traballos audiovisuais que se fixeron, etc., e nos que non me quixera deter moito, mas o que quero decir é que esas dúas persoas que están arriba á esquerda son hoxe alumnos universitarios de enfermería e dirección de empresas que manteñen o canal, que manteñen o colectivo Galeguízate. Eu non son profesor en Oleiros, eu só teño con eles unha relación de amizade, eu non teño nada que ver cos contidos que publican, mas eles son activistas dinamizadores en defensa da lingua. Hai un vídeo moi interesante, que non poño aquí por cuestións de tempo, onde o rapaz de arriba á esquerda, de orixe holandesa, confirma que até que entrou na equipa de dinamización el tiña unha visión moi negativa e moi ruralizante respecto do galego desde os estereotipos que queren existir do rural. Non que o rural sexa iso, sino os estereotipos que se asocian a visión de que o galego só sirve para. E el, por exemplo, nunha das conferencias que dá, sale explicando iso. Ben, o mismo, pois, a difusión entre eles de premios literarios, etc., como de Marianito. Ben, para quen quixese, por non frenar eu todo isto, para quen quixese ter acceso a todo isto, bueno, pois teñen contas en Instagram e en YouTube, como as que tedes aí, nas que eu repito, xa non teño ningún tipo de participación, mas nos que eles siguen, non? Con esta lógica de militancia xa asumida a respecto da lingua galega. Da outra banda, está a experiencia que teño este ano. Chego a Costa da Morte, os meus alumnos son de diversos polos, Dumbría, Cee, Corcubión, Fisterra, Muxía, etc. E tamén deciden organizarse en colectivo. Dese traballo podo falar moi pouquiño. Estamos falando, son estes rapaces, levamos uns meses de aulas con estes condicionantes e a súa liña de traballo, xa non desde o equipo de innovación lingüística, senón como alumnos meus, está centrado pois nunha serie de cuestións que vinculan ao feminismo, non? Todo isto, por suposto, artellado desde a lingua galega. Para isto, lanzan un manifesto onde se asumen como non contemporáneas, senón futuras, e aspirando a crear unha serie de campañas virais para visibilizar, non, pois, a lacra machista. Todo isto aglutinando a mocidade da Costa da Morte. Deixo un segundiño, paso, non sei. Por exemplo, esta foi unha das iniciativas que se desenvolve desde ese colectivo xuvenil, que era a intención, outra cosa son os resultados, a intención de crear unha campaña viral, non? Entón desenvolveron este hashtag, o machismo e pandemia, relacionado co 25N, etc. E hai un vídeo, se vos apetecese ver, eu non o vou poñer, só para que coñezades, pedelo pois tanto en YouTube como en Instagram, con este hashtag o machismo e pandemia, por se alguén o quixese ver. Ao mesmo tempo, aquilo que falábamos a respecto da identidade, hai un artigo que se chama Os Galegos da Galega, que escribín para os meus alumnos de 12 anos no seu momento, mas que se cadra desfai máis todo iso que esfarela, non? Ou vai explicando máis polo miúdo aquilo que estaba dicindo. Ben, en todo caso, este é o traballo que eu estou a desenvolver a través destes colectivos. E aquí anticípome. Alguén poderá pensar,
como fago para xuntar isto sen deixar atrás o currículum. Eu penso que non o deixo. Eu creo que hai un espazo no que se permite este traballo que acaba tendo unha lógica militante fora das aulas, organízase nas aulas e faise despois. Tampouco considero que sexa o profesor máis traballador, ni moitísimo menos, mas sí que hai espazo, poñendo unha serie de ferramentas, que é as que vou concluir a miña intervención nun minuto, para que eles leven adiante estas determinadas accións, actividades, etc. Ben, entón, a miña idea principal a respecto disto é, moitas veces no tratamento que estamos dando a respecto disto é a mocidade xa non fala galego, a mocidade pensa que o galego é non sei que, a mocidade... Pero eu creo que o primeiro que debemos entender como docentes é que a mocidade vai ser a nosa solución, será a nosa salvación canto a este conflito. Entón, canto a isto, se cadra é o momento, e con isto xa concluo, de lanzar unha serie de propostas de traballo, unhas liñas de acción. Mas o certo é que eu non teño chaves máxicas, non teño ninguna tecla que tocar que poida dar unha proposta de traballo. Entón, o meu consello sería preguntarlle ao alumnado: e vos, que faríades? É dicir, como podemos contribuir nós, que temos este tesouro patrimonial, que é todo e é nada, é dicir, é unha lingua o que vehicula a nosa vida e nada máis, como podemos facer para contribuir a que isto medre? Bueno, pois tomei má liberdade, hoxe pola mañá, de mandarlle un WhatsApp aos meus alumnos, aí hai unha pequena selección, de se pudeses dar unha serie de consellos a algún profesor para que conectasen máis con vosco, etc. E, bueno, foron participando, foron dando as súas ideas, etc., a respecto pois, de como deberá ou non ser o ensino, etc., que quedaron resumidos, despois de falalo con eles, nestes puntos, non? É dicir, nós como profesores, se cadra, debemos ter unha empatía que, ademais, acabe provocando unha confianza no alumnado, é dicir, en creer que eles poderán sacar adiante pois estes proxectos. Non é dicir, deixar a oportunidade a ser responsables. Eu creo que os resultados, e digo pola miña experiencia cos nenos de 11 e 12 anos, son até sorprendentes. Repito, non son conclusións miñas, son conclusións que lle pedín ao meu alumnado. Sermos creativos para fomentar e permitir, sobre todo, a creatividade, non? Pois, desde os logos de colectivo xa, as imaxes que vistes son traballos que fixeron eles. Identificar os prexuízos, e ensinar a identificalos, porque non sempre somos conscientes, non? E non hai máis que ver, pois, a calquera persoa homófoba, racista e tal, que non é consciente das torpezas que comete. Pois, que os prexuízos lingüísticos é exactamente igual. É responsabilidade nosa que as aulas sexan un espazo activo, que pasen rápido e non que sexan simplemente, pois, esta parte de literatura prepárala na casa porque aquí non nos dá tempo. Eu penso que son estrategias erradas. Despois, eles decían, aquí dimos esta forma, despois, cos alumnos, tal, que todo se debería poder falar nunha aula, non? E algunhas das liñas que decían arriba da confianza se dan, porque todo é político, todo, calquera decisión, mesmo falar ou non falar unha lingua é político, que vestimos, o que tal, entón non se deberían recusar os temas. Por que digo isto? Porque nós, como profesor dunha materia que non xoga na mesma, e falo agora da perspectiva dun profesor de lingua galega, que non xoga nas mesmas características que o español, que a naturalidade do español, antes poñía aqueles exemplos, e podo poñer, por exemplo, o libro de Rodeira de terceiro da ESO, dá o léxico do Campo Santo, Esquela, Cemiterio, etc., mentras o de español de Anaya está falando de computación e videoconsolas. Entón, en fin, continúo. E tender pontes e abrirse todo o mundo de fora. Curiosamente, eu decíalles, despois de presentarlles isto, que se parece moito ao decálogo de Sechu Sende para o profesorado, o decálogo do profe de lingua. Eu fecho con isto, se alguén non o coñece, recomendo moitísimo que o vexa. Por certo, que a resposta que me deron eles, que xa non fiña captura, foi por algo será. Se parece ao decálogo dese profesor e tal, por algo será. Eu quixérame aquí, repito, humildemente, dicindo pois, como eu entendo a docencia e como entendo que debe transformarse isto, eu quixera recoñecer aquí, precisamente a Sechu Sende, eu fun alumno da ESO e fun alumno de Sechu Sende en terceiro da ESO, a Enrique Rabuñal, a Luz Pichel, a tantos profesores de ensino medio que a mí me transformaron, tal vez, no docente que son hoxe. E a eles quixera agradecerlles e recoñecerlles todo isto. Moitas das cousas non pretendo facelas pasar por miñas, senón que son herdanza que eu recibí.
Eu concluo aquí, deixando espazo pois, para as preguntas que puidese haber, simplemente pois, con esta pequena reflexión non? A respecto de temos que ser conscientes no material que traballamos, material humano, temos que ser conscientes de que o que a nós funcione como identitario non ten por que funcionar para un rapaz de 12, 13, 14 anos ou os anos que foren, e que depende de nós transformar esta realidade tendo en conta que o sistema non nos pon absolutamente nada para camiñarmos cara adiante, senón todo o contrario, decirnos que todo vai ben, que cada vez se fala máis galego e que os datos son pois, os que algúns xa escoitaríades. Obrigado e paso a palabra a Patricia, se alguén quer preguntar algo, estou aquí a vosso dispor. Grazas, Alberto. Ben, pois sí, temos algunha pregunta. Xoan Carlos Gorís pregunta, como futuro docente de lingua e literatura galegas, quería preguntarlle a Alberto como actuar cando o alumnado ten o galego como lingua completamente allea. Como ensinar os amplos contidos que o currículo che exixe cando non teñen unha competencia vítima na lingua. Se pode que nos fale da experiencia no centro urbano. Perdón, o último, se pode que nos fale da experiencia, non? O centro urbano. O sea, nun centro urbano, quero dicir. Ben, por exemplo, a miña primeira experiencia nun centro urbano foi nunha institución moi breve, nun colexio concertado da Coruña, onde os preconceptos a respecto da lingua eran atroces, eran abismais. Non sei se teño fórmulas máxicas, o que sí teño claro é que a nosa materia parte, como decía antes, da persuasión, da seducción, é dicir, eu son dos profesores que creen que sí que dá tempo a dar o currículum. Hai que entender que moitas veces nos apoiamos nun libro de texto que organiza unhas ideas moi xerais que di o currículum, deben ter determinadas competencias e, se cadra, destinamos moito tempo. Poño un exemplo. A visión gramatical que hai ao respecto da lingua, desde o meu punto de vista, que non ten que ser compartido, é, enténdase o que vou decir, unha españolada. A que me refiro? Bueno, pois, esta tradición de peso gramatical a hora de ensinar unha lingua e que fai que eu este explicando simagotipo, ou, perdón, non me vai sair. Non me vai sair a palabra. Determinadas cuestións de lingua que se dan en primeiro da ESO e en segundo de bacharelato, non sei se fixen algo mal, non. Decía, determinadas cuestións que se dan en primeiro de eso e segundo de bacharelato, por exemplo, que non me sai agora a palabra, cando decimos coser, agulla, fío, dedal, non me quere vir, en fin, seguro que me seguides. Iso das en primeiro da eso como repaso da primaria e das en segundo de bacharelato. Eses contidos, repito, non forman parte dunha tradición galego-portuguesa, sino forman parte dunha tradición española que cumpliría unha función, seguramente, en termos de colonización e coa gramática de Nebrija, que aos meus ollos do século XXI non teñen ningún sentido. Entón, os contidos, por exemplo, gramaticais, nós temos a fortuna de poder traballarnos en base a tratamentos integrados de lingua, non? Hai moitos contidos que son comuns en español e galego. Entón, todo parte, insisto, dunha seducción. Eu ligo toda esa seducción aos contidos que les molan. Se na clase lles gusta o cine, pois eu intento transitar por esa liña. Se lles gusta a pintura por aí, e se vivo, por exemplo, no caso de aquí, estábamos falando no Concello da Coruña, non? Tocoume dar segundo de bacharelato, bueno, pois as Irmandades da Fala, pedín permiso para sacalos do instituto e seducilos en base a cuestións de orgullo local, de identidade coruñesa. Dito isto, eu non teño unha fórmula máxica. O certo é que sí que comprobo que con esta transformación e este, sobre todo, trato horizontal do alumnado, os resultados danse. Esa é a miña percepción. A transformación xa non de los alumnos ya non creen que el gallego... Non, non. É que hai alumnos que se pasan ao galego, que o entenden desde outra perspectiva. Ben, grazas. María Vilaverde pregunta como, sen ser profe de lingua, senón de outra materia, se pode seducir os alumnos e as alumnas de secundario para se converteren en axentes normalizadores no centro do ensino e fora? Ben, non sei dicilo desde a materia de cada un, pero, por exemplo, se eu fose profesor de música, tal vez intentaría
conectar non só con o noso patrimonio, sino cas posibilidades de crearmos novos contidos en base a iso. É dicir, invento música, non sei, poño despois se queres outro exemplo, pois, non sei, matemáticas, pois se cadra María Bonenburger, é dicir, todo aquilo que afectivamente identifique ou a esta muller ferrolana, non, creadora do primeiro libro digital, o que sexa, é dicir, dentro das casuísticas que sexan, ou se son profesor de tecnoloxía, pois se cadra habrá que crear canles de YouTube ou o que sexa, se é o que a eles os condiciona. En todo caso, eu creo que a idea parte de sermos conscientes de que a palabra e de que a forza de transmisión a vai ter o alumnado. Entón, todo vai partir da idea de lanzar unha serie de hipóteses para que eles as amplíen, centrármonos niso e se cadra camiñar por esa liña. Repito, síntome un pouco avergoñado dando consellos porque, repito, son un recén aterrado. Só, descúlpame case por dalos, non? Só pretendo decir as estrategias que a mí me funcionan. Ben, passe outra. Como crees ti que debería funcionar un equipo de dinamización? Quen debería formar parte? E como podería axudar a administración a que o equipo de dinamización conseguise mellor os seus objetivos? Empezo polo final. A administración debería axudar a isto destinando máis horas para xestionar os equipos e un maior orzamento que é ridículo para poder facer nada. E, por exemplo, no Instituto de Oleiros no que coincidía con Patricia, por exemplo, os escritores que viñeron foi grazas ás editoriais, non? Que fixeron un esforzo, porque o orzamento que había para organizar todo isto era ridículo. Como deberían funcionar? Aí sí que o teño claro. Deberían funcionar como o alumnado estimase oportuno. Entón, os equipos de dinamización lingüística constituídos por profesores, pois resultados non deron. Temos que asumir iso. Tal vez, se a responsabilidade cae, sempre vende unha dirección, non? Que é o profesor responsable, o profesora que leve isto. Mas se a responsabilidade cae sobre o alumnado, a idea ten que ser esta. Se mola, será responsabilidade deles. E se non mola, será un fracaso que deberemos asumir. Claro, eles non van permitir que non mole. Van coller as ferramentas en termos identitarios e xeracionais que os conecten. Repito, sexan estas musicais, sexan estas de canles de YouTube, Instagram, bueno, pois haberá que facer iso. Poño un exemplo. No meu instituto, no que estou este ano, houve un debate a respecto de se se podía ou non abrir unha plataforma en TikTok. Bueno, eu teño claro, debería abrirse se o alumnado de segundo de ESO cree que é necesario abrir unha plataforma en TikTok onde este máis presente o galego. Para min, o equipo de innovación lingüística debía funcionar en base a un alumnado formado. Esa é a única responsabilidade que temos nós. E a partir de aí, as decisións deben ser tomadas asemblearmente e co dereito, por suposto, a veto por parte do profesorado e estas cousas. Ben, precisamente ligando con isto que estás falando sobre o TikTok, ben, pois pregunta Vanessa Rey que opinades do programa Digo Cho Eu, de Esther Estevez. Penso que achega o galego aos rapaces nun formato próximo. Están a seguir moitos profesores e moitas profesoras e rapaces e rapazas e tamén ten moito éxito a súa canle de TikTok. Eu o que penso é que este tipo de iniciativas son maravillosas e que, desde logo, conectan cun tipo de linguaxe moi concreta, non? Un vídeo breve, con efectos de son, etc., que os liga. No apartado lingüístico, pois, até podo ter algunha discrepancia. Penso no último que vin que decía que non se podía decir fai frío en galego, cando é a forma común a toda a lusofonía e tal. Mas, fora cuestións nas que eu como profesor ou filólogo poida non concordar, vamos, a miña nota é 10 sobre 10, é unha ferramenta fantástica e oxalá houvese máis ferramentas lanzadas precisamente para ese público que non as ten, non? Se cada carencia que temos nós moitas veces é a ausencia de referentes. Pois isto que está facendo este BC, aos meus ollos, maravilloso, imprescindible e completamente louvable, por suposto. Ben, teño unha última pregunta, que sería como seleccionarías as lecturas para conseguir que o alumnado se achegue á literatura galega con placer, con gusto e con motivación? Pois estendo esta pregunta ao resto da xente, non? A mí tamén me gustaría ter esta chave. En todo caso, o que eu fago é centrarme moito no que explicaba ao principio, dicir que eu son profesor dunha materia artística que non gustaría de ser tratado noutros termos,
porque eu son profesor, antes de nada, de literatura. E como profesor de literatura, creo que que non lles guste o mundo do libro está moi condicionado pola súa experiencia. O libro lese para obter un resultado nun exame, as preguntas a veces son moi capciosas ou moi concretas, etc. Preocupámonos por cuestións que non teñen que ver coa función da literatura, que é o prazer, non algo lúdico. Sempre poño o mesmo exemplo. Se en lugar de ser profe de literatura lles dixese que son profesor de cine, todos aplaudirían cas orellas. Entón, aquí hai unha desconexión na que o sector do libro se transformou en algo que non é. Bueno, eu estou en ensaio e erro, poñendo lecturas que funcionan máis ou menos, sempre pensando en como eu podo ampliar eses contidos. Entón, aos meus alumnos de primeiro de ESO deste ano están lendo libros máis recomendados para alumnos de primeiro bacharelato e os de primeiro bacharelato, que son os cursos que dou este ano, están lendo libros que eu lin fora da universidade. Claro, aí o que eu achego é a miña visión a respecto de determinados panoramas culturais, o que representa iso, pois, as estruturas que hai, comparándoas sobre todo, pois, por exemplo, non sei, penso un libro que se xa moi común no ensino, As rulas de Bakú, non? Bueno, pois, por exemplo, eses saltos temporais que teñen, non sei se alguén o libro de Antón Ribeiro Coello, que teñen unha estrutura que se repite, non? Van contando tres historias coa mesma cadencia, 1, 2, 3, 1, 2, 3, todo iso moitas veces despista ao alumnado. Bueno, pois eu o que fago é poñer exemplos de películas comerciais que sei que eles coñezan para decir que noutra linguaxe que les dominan, que é o cinema, disfrutan esa analepse e prolese, eses flashbacks, non? Eses saltos no tempo que, tal vez nunha primeira lectura, condicionados pola visión que hai de este para aprobar un exame. Entón, eu, por exemplo, e con isto concluo esta pregunta, eu o que fago é anular o exame do libro e fago de dúas opcións. Se é con un exame máis clásico, un exame oral, onde eu lanzo a primeira pregunta a algún alumno ao azar, quen era Lázaro, por exemplo, neste libro que acabo de decir, e que facía? Contesta e esa persoa ten que responderme e formularlle a pregunta aleatoriamente a outra persoa. Eu só garanto aí que leron o libro, é o único que me interesa. Se non lles gusta, dame exactamente igual, como produto cultural, é digno de ser xulgado. A segunda cuestión que fago é centrarme, por exemplo, en crear contidos audiovisuais. Entón, por exemplo, este ano están facendo book trailers a respecto do libro e, en algúns casos, ampliando historias, noutros casos, adaptándose, por exemplo, a linguaxe da poesía, que non é literal. Entón, desde que teñen o concepto do que fala un poema, crean imaxes que evocan esa realidade. Pero eu estou tamén aí, ensaio e erro, intentando encontrar fórmulas que sexan efectivas polo alumnado. Ben, pois moitas grazas, Alberto. Ímolo deixar aquí, xa faltan 2 minutiños e enseguida comeza Manolo Maseda coa moderadora Olga Patiño. Moitas grazas pola túa reflexión. Penso que nos serve a todos para a todas ben, pois, para intentar achegarnos ao alumnado de distintas maneiras. Obrigado a ti polo cariño, como sempre, Patricia, e aos participantes pola atención. Moito obrigado.